Xoves tras xoves, os veciños de Corrubedo saíron á rúa durante un ano enteiro demandando o mantemento dun servizo médico completo no seu centro de saúde. A baixa do médico titular motivou a ausencia dun facultativo durante xornadas enteiras, que se cubría soamente de xeito parcial varias horas á semana. Finalmente, o Sergas procedeu á cobertura da vacante, cunha doutora que dende hai uns días exerce a tempo completo, polo que os veciños protagonizaron hoxe a súa última concentración. Desde o mes de noviembre do ano pasado, levamos máis dun ano salindo todos os xoves, fixera frío, fixera calor, chuvia e vento. Porque ao principio sempre tivemos médico. O ano pasado empezamos en noviembre que nos tiñamos médico un día ou dous á semana. Despois tiñamos médico, pero un día un, outro día outro, horarios diferentes e todo. E manifestamos por eso. Ahora mismo fixemos unha concentración e vamos a parar de manifestarnos porque ahora temos unha doutora todos os días a mesma e a tempo completo, que está sustituindo o doutor Fontau, que é o noso médico, que está de baixa por unha larga enfermedad. Esperemos que o doutor Fontau ou jubilen ou eso, que lle fagan algo e que quede esta doutora con nós. Estiveron acompañados, ao igual que nas anteriores protestas, dos membros do equipo de goberno, que xa mentres estaban na oposición, apoiaron esta reivindicación. Todos os xoves estivemos aquí os concelleiros e concelleiras no goberno, pero tamén estivemos cando estábamos na oposición e lles facía falta un apoio que nunca lles brindou o goberno anterior. Dende o Concello de Ribeira imos estar sempre, sempre ao seu lado, porque sabemos que as parroquias tamén necesitan servizos de primeira e de calidade. Aínda que a situación está normalizada, son conscientes de que a profesional que se acaba de incorporar non é a titular da praza, polo que estarán vixilantes para que non se volvan a producir recortes no servizo. Eu animo os veciños a que se manteñan vixilantes de que isto non volva a pasar, porque non pode ser que, bueno, por causa de que un médico caia enfermo e colla unha baixa de longa duración, pues un grupo tan numeroso de veciños queden sen servicio médico. Dende a entidade veciñal fan un chamamento aos residentes que non estean adscritos ao centro de saúde da parroquia para alcanzar as 700 tarxetas sanitarias inscritas que garantirían de cara ao futuro a presenza de médico a tempo completo.